todos os cartos. E paraban en todos os lados e compraban o que querían. E así hasta que morreron. É colorín colorado este conto está acabado. Non me gustou moito, estades máis serios. Estades moi serios. Non me gustou o conto. Sí, seguro. Non me diredes por quedar, ben por cumplir. Non. Se non vos gusta, decidesmo que conto vos outro igual, Mirad, teño aquí un lote de contos que os podo contar. Gustan-vos os contos de princesas? Que ben, non vos gustan, a mí tampouco. Por eso vos vou contar un. Si, pero este non é un conto de unha princesa calquera, é un conto da princesa máis pesada, máis reponante, máis inaguantable, que non había quen aturara, que existiu no planeta desde sempre, que non era posible falar con ela sequera. Entonces, o seu pai, que era o rei, para desfacerse dela porque estaba cansada de tela na casa, fixo que facían antes os reis todos. Sabes o que facían os reis? Dicíanlle: vou casar a miña filla para que marche da casa. Entón saliu á ventana da súa casa e berrou: todos os mozos deste lugar que queiran casarse con a miña filla, que ten moitos cartos, todos os que son meus son para ela, que vengan aquí e que o dixan que se queren casar. Sabedes canta xente veu para casarse ca princesa? Cantos virían? Ningún, moitos non, porque xa